Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno ordinario do día 5 de 2 de 2026 coa seguinte orde do día. Parte resolutiva, punto número 1, aprobación se procede da ata da sesión ordinaria do 8 de 1 de 2026. Queda aprobada. Punto número 2. A aprobación se procede da solicitude de adhesión e aprobación do convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do seu corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliares de Policía Local entre a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galicia e o Concello de Fene, proposta 2026/G006/000021. Paso a palabra ao concelleiro. Bo día, boa tarde. Nada, como se explicou na comisión, este convenio non ven máis que a ratificar e a continuar co que se leva facendo xa dende 2018 no Concello de Fene, que é a selección de policías locales e a súa posterior adscripción a este Concello se faga a través da Academia Galega de Seguridade e a proposta que se trae. Partido Popular. O Partido Popular vai se abster, parecenos un acto de goberno, o cal non quere dicir que nos parezca mal, ni moito menos, pero, bueno, simplemente por acto de goberno, pois nos vamos a abster. Partido Socialista. O Partido Socialista entende que é unha medida necesaria, que sexa a Axencia de Seguridade quen faga os procesos selectivos. Nos parece unha boa iniciativa, así como nos parece tamén unha boa iniciativa cando no 2018 o Grupo Popular asinou un acordo tamén coa mesma Academia Galega para a formación da Policía Local como lle chamo, home, ara fóxeme o santo ao ceo, despistome vostede. As emerxencias, a protección civil, emerxencias e as brigadas contra incendios. Asinouse ese convenio aquí tamén no ano 18 e nos pareceu e votamos a favor no seu momento e, polo tanto, isto nos parece xusto e axeitado e votaremos a favor. Esquerda Unida. Pois pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Punto número 3. Aprobación se procede do expediente de solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS-Plus 2026 da Deputación Provincial da Coruña, proposta 2026/G006/000024. Pasolle a palabra á concelleira de Obras. Grazas. Bueno, pois boa tarde a todos e a todas. A proposta que xa trouxemos á comisión é pasar os 692.509,28 que corresponderían a obras, pasalos a gasto corriente con obras que falamos, que obras propostas tanto polo Goberno como pola oposición. Entre as obras propostas, e das que ademais xa temos memoria, está a segunda fase de Bullos, a segunda fase do Camiño do Feal, o aparcamento do cemiterio parroquial de Sillobre e bloques de San Valentín. Estas xa terían memoria. Logo habería que xogar co importe das obras porque, certo que dependendo tamén da cuantía delas, habería que ir metendo unhas ou outras. Entraría tamén o Parque de Rosalía, a subida aos Pinares, a Rúa Unión, a segunda fase do Camiño do Piñal, o aparcamento do cemiterio de Limodre e o Camiño de Pedregal en Sillobre. Entón, isto sería a proposta que traemos para poder presentar no plazo correspondiente. Partido Popular. Boa tarde.
A ver, o Partido Popular vais a estar. Basicamente por unha razón, non? En principio creemos que a forma de executar este POS non é a que debería de ser, o sea, con todas as súas obras en proxecto, cos seus importes, e non dar unha carta blanca para que 690.000 euros se vayan ao gasto corrente. E este goberno xa nos ten acostumbrado que o que vai ao gasto corrente non volve, porque o gasto é exorbitado, estamos vendo todos os días por os informes de Tesorería e Intervención. Entonces, bueno, nosotros o que vamos a estar é vigilantes. Evidentemente non temos constancia de ningún proxecto, salvo este que aparece aí na resolución, na segunda fase do FEAL, pero o resto nin conocemos importes, nin sabemos como se vai a levar adiante, ni moito menos. E máis, nin siquiera hai proxectos, son memorias, non? Son memorias. Digo eu, pero daquela moi inútiles tiñamos que ser daquela para executar aqueles planos provinciales tal e como viñan antes, porque quero recordarlles que en este Concello, no ano 2011 ao ano 2015, o Partido Socialista deixou sen executar 4 planes provinciales, e o Partido Popular en esos 4 anos tuvo que executar esos 4 planes provinciales, máis os 4 que lle correspondían por anos, e máis ao mesmo tempo 2 subvencións nominativas que tamén estaban pendientes de facer. O sea, que imposible de facer, e de facelo como se debe de facer, non é. Que é máis cómodo, que lles dá menos traballo? Bueno, moi ben, o entendo, pero comprenderán que dar así un saco de cartos para metelo a gasto corriente sin unha garantía de que efectivamente esas obras se van a levar a efecto, de que efectivamente esas obras son todas viables, porque eso está aí. Pero, poño, por exemplo, xa sei que se comprou o aparcamento do cemiterio de Sillobre, pero si documentalmente está totalmente ben, está como ten que estar para executar esa obra. Entonces, é dar un cheque en blanco que nosotros consideramos que polos antecedentes que hai, pois, sinceramente, non nos lo merecen, e por eso nos vamos a estar. Partido Socialista. O Partido Socialista, o Grupo Socialista, despois lle farei unha puntualización con respecto a un acta na que aparece Partido Municipal Socialista en lugar de Grupo Municipal Socialista, aparece en varias ocasións. Pero, bueno, é un erro subsanable. O Grupo Municipal Socialista, dado que, como xa dixo na comisión, ve nestas 10 obras que se traen aquí, que con compromiso da Concelleira de Obras, de leválas adiante, vindo que hai obras propostas por este Grupo Municipal Socialista, que evidentemente todas son importantes, non hai unas máis importantes que outras, pois consideramos que non é dar un cheque en blanco sempre cando non se falte a palabra e se vayan executando conforme vayan saindo adiante. O noso voto vai ser a favor. Bénega. Vamos a ver. As condicións do Plan de Obras e Servizos e a condición de que se poida destinar a gasto corrente é unha condición que non se daba no ano 2007, no 2008, no 2009, non se daba. Nin os importes eran os importes que temos en riba da mesa. O Partido Popular na Deputación Provincial critica que a Deputación teña apalancados os cartos do POS e que teña remanentes de tesorería altísimos porque non invisto os cartos. E iso ven derivado fundamentalmente a que concellos como o de Fene, cando mete os cartos ao POS a unha obra como a do Cruce de Fene ou obras como calquera das que estamos licitando, a de Fonte agora en Limodre, que tardou a DIF un ano en darnos autorización, só unha autorización tardou un ano, cando temos 3 de execución e son obras pequenas. Se acertamos a ter obras un pouco de magnitude e que toquen Estrada de Fomento, esta, Avenida Naturais, Avenida das Pías, Vía do Tren, Fomento, Cruce de Fene con Xunta de Galicia. Aí está o tubo para cruzar un tubo da auga polo Cruce de Fene, que xa o tuvemos que sacar do POS e volvelo a recuperar pola imposibilidade práctica entre que a Xunta e o Estado se puxeran de acordo onde estaban os límites desas dúas estradas. E iso xa viña da súa xestión. E non era responsabilidade súa, era unha responsabilidade de que as administracións
torpedean coa súa excesiva burocracia a execución de plans nos concellos. E por iso a Diputación toma a medida de poder ir a gasto corrente por dúas razóns. Unha, polos prazos de execución e a lentitude que hai en executar moitas obras precisamente pola parte burocrática que é terrible, e outra, moitos concellos realmente tiñan, igual que tuvemos nós, por exemplo, o ano pasado, un problema de liquidez e de tesourería pola suba brutal de prezos e que é unha medida rápida para meterlle liquidez ao concello e ter tesourería para poder facer pagos inmediatos aos proveedores. Que o Partido Popular ven aquí a criticar, a nós nos parece lexítimo e perfecto. O que non se pode dicir unha cousa aquí e a contraria na Diputación. Eso sí que é xogar como se os demás fóramos parvos e non nos enteráramos do que se critica nun lado e no outro. E nós, claro que estamos a favor de facer as obras, pero tamén somos conscientes da burocracia que temos neste Concello excesiva por todo o tema de autorizacións sectoriais. Afortunadamente, algunhas administracións, ás veces, teñen en conta as consideracións dos concellos e a esa, por fin, retirou ter que pedir permiso para absolutamente todo. Digo, por exemplo, porque os avións viran en Fene e había que pedir permiso para todo o que se levantara por riba do chan. Un exemplo, e era absurdo, porque entre a antena dali arriba e a grúa da pórtico, todo o que está por debaixo, a mí que me explica alguén que lle afectan os avións. E todos estábamos de acordo con eso, pero eso paralizaba proxectos. Si ao alzado da grúa, lle teñen pedido a algunha nave o alzado da grúa, despois de estar a nave feita. En fin, a cuestión, o POS, é un investimento máis importante dunha administración para o Concello de Fene, que non é obligatorio desde o punto de vista que non é participacións de tributos do Estado, non é participacións da comunidade autónoma, é dicir, é como subvención, é a máis importante que ten o Concello. E a Xunta o que tiña que facer era copiar ese modelo e non o modelo de microsubvencións de 40.000 euros de concorrencia de tonto el último, claro, donde sabemos obviamente que hai quen xoga con ventaxa e quen non. E sabemos que non temos ventaxa e que raramente damos optado a esas subvencións. Entón, é un modelo moito máis transparente, moito máis xusto e moito máis áxil para os concellos para obter financiación e nós, neste caso, traemos unha obra que é a que nos obriga e traemos a obra máis fácil de executar a través da Diputación, a que menos autorizacións sectoriais teñen. Porque as outras son complicadas. E como son complicadas, e as temos que facer, nos comprometemos a facelas paso a paso. E sabemos que algunha delas, igual, se atasca como se ten atascada do Cruce de Fene ou algunha outra que temos por aquí, que non é ni por falta de fondos, ni por falta de vontade política, é por problemas que existen a hora de executar e que, se fose fácil, estaban feitas. Entón, bueno, propoñamos obras e comprometámonos todos a arrimar a favor de que se estendan servizos, que se melloren camiños e todo o que implica o plan de obras e servizos de Deputación. Concelleira de Obras. Sí, comentar unha cousa. Vamos a ver, na segunda fase do Camiño do Feal, que é a obra que se presenta ahora aquí, está a memoria, está valorada en 106.705,45 euros, o tedes seguramente vos. Pero que as outras obras que teñen memoria, bueno, pois hai unha aquí, 204.618,03, que é a segunda fase de Bullos, o aparcamento do cementerio parroquial de Sillobre, que, efectivamente, hai obras que son complicadas, son 236.000 euros, e os bloques de San Valentín 233. Faltan as outras memorias que están encargadas. Efectivamente, hai que facer encaixe por culpa por mor dos cartos, e pois unhas sairán antes que outras, pero a intención é que saian, porque además, quero dicir, sí que, a ver, non entendo tanto do cheque en blanco, porque quero dicir, hai unha serie de obras que que van a quedar de alguna maneira apalabradas, por decirlo de feito coloquial. Entonces, bueno, pois, eso é o que se trae a pleno e sería bo que saíran adiante. Partido Popular. Nadie duda deso, ni nadie nos ten que explicar tampouco como se tramitan os planes provinciales. Bastante complicación tuvemos daquela, precisamente, cando chegamos no ano 2011 para tramitar esos 4 planes provinciales que quedaron aí tirados, porque houve que cambiar obras, porque había aperturas de camiños privados que non tiñan cesións, en fin, non quero recordar esa época,
pero se fixeron e se cumplía, e evidentemente a Diputación reservaba, sacaba o financiamento do Estado, sacaba aqueles concellos que non cumplían, porque normalmente o resto dos concellos iban cumplindo ano por ano na execución das obras. Que hai que pedir autorizacións? Todos sabemos, o sea, nosotros tamén tuvemos que pedir autorizacións, pagar ya a DIF por pasar polo puente de Limodre e mil cosas máis. Nosotros eso xa sabemos perfectamente, como tamén sabemos que todas esas obras que están aí non collen no importe do POS, evidentemente, claro. E como se van ir distribuindo? Bueno, pois é unha carta blanca que se lle dá ao goberno. Cando se trouxeran aquí os proxectos xa co seu financiamento e co seu importe, co seu financiamento, si sabíamos o que estábamos votando, si comprenderá que non sabemos o que estamos votando. E unha pregunta que lle vou a facer, xa que todo ve tan claro e todo é tan maravilloso en este plan, así como en esos planes que quedaron sin executar, evidentemente daquela, o señor Salvador Fernández Moreda salvou este concello, porque reservou toda a financiación con cargo a Diputación e sacou a financiación do Estado. Por qué? Porque non cumplíamos. E non cumplíamos plazos, non cumplíamos absolutamente nada. Non hacíamos nada, así de claro. Porque quedar 4 planes provinciales sin facer, préndelle, que xa é dicir. Pero iso era así. E entón eu digo agora, vale, me parece moi ben que haxe reserva de obras e reserva para ir metendo por si acaso. Pero se unha autorización lle vai a tardar un ano, tanto lle tardaba co outro plan como con este. O ano vai non tardar. Que pasa? Se a finales non se cumple ou non se dá cumplido ou non se chega a as autorizacións para cando finaliza o plazo de cumplimento do POS. Que vai pasar con esos cartos que quedan? Evidentemente non quedan na caixa da Diputación, quedan na caixa do Concello, pero non van a ir para obras. Imagino. Ojalá que sí, ojalá estea equivocado e ojalá o día de mañá pois me digan, pois estaba equivocado. Bueno, pois evidentemente aquí non somos todos infalibles. Partido Socialista. Sí, bueno, creo que todo o mundo, todos os que estamos aquí, coñecemos o cambio en prazos da Diputación, de 6 anos prorrogables, un a 1 a 2. Entón, eso, a verdade é que condiciona bastante a execución das obras, sobre todo aquelas que necesitan permisos sectoriais de difícil consecución. Pero é certo que hai obras aquí que se van facer unas antes que outras, por iso se meten 10 obras. É certo que non chegan aos 699.000 euros para facer as 10 obras que hai aquí, sí, sabémoslo, sobre todo porque hai unha a que ven aprobada neste plan que é de 119.876 con IVA incluído. Ben, pero tamén é certo que vamos a ter distintos POS Plus 2026 complementarios. Estas obras son as que están e son as que se teñen que facer. Entón, con ese compromiso, o voto do Grupo Socialista van a ter sempre. Nada, pouco máis que decir, quero decir, é o que di o voceiro do Partido Socialista, hai 10 obras, sabemos que todas non van a entrar neses cartos, pero a medida que os cartos que os vas manexando en función das obras que vas facendo, que van quedando, temos 10 propostas de obras. Non será que non saia ningunha, non? A ver. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 4. A aprobación se procede da moción do Bloque Nacionalista Galego para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público do Servicio de Axuda no Fogar. Ten a palabra o Concelleiro de Servicios Sociais. Primeiro teremos que ler a moción. Bueno, nos, tal como limos na comisión, explicamos a moción que presenta o BNG para reclamar que se garanta un financiamento xusto do Servizo de Axuda no Fogar, ben determinada polo seguinte. Esta é unha reclamación que levamos facendo a través da FEDEGAM, que é o espazo, además, no que o BNG actúa institucionalmente, además do Parlamento Galego, no que reclamábamos a asunción do 100%
como di a lei de dependencia, do coste do servizo de axuda no fogar por parte da Xunta de Galicia e do Estado, que son quen o teñen que financiar. Na actualidade, a financiación é de 12 euros hora e até os 21,5 que pagamos de contrato o financia o Concello e unha pequena parte as persoas usuarias. Hoxe, reflítese aprobado, publicado, o acordo que chegou unha parte da FEGAMP, non o conxunto, porque o BNG estivo en contra, coa propia Xunta de Galicia, coa Consellería de Benestar, en relación ao incremento para este ano, dende o 1 de xaneiro, de 12 a 16 euros. E o BNG, a proposta que fixo no seu momento e que fai nesta moción, é que ese incremento pase a 17 euros hora, con carácter retroactivo dende o ano 25, de xaneiro 25, e que se asuman o 100% dos custes no 27. Non entender isto é seguir afondando na débeda cos concellos. A Xunta, hoxe, nesa publicación que fixo, recoñece que non é o 100%, recoñece que non é suficiente e recoñece que sigue traballando para incrementar a financiación. Pero a realidade é que en 3 anos non vamos chegar nin de preto ao 100% da financiación, porque o convenio que regula o sector nestes 3 anos vai subir e vamos a volver a ter un incremento de distancia entre o precio hora que estamos pagando e o que nos van a financiar. É un servizo fundamental, moi importante, de cuidados a moitísimas veciñas e veciños do noso Concello, e nos vou ler os acordos da moción, porque eu creo que non entendelo así pois é un erro por quen defenda o contrario. Primeiro, reclamar á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do Servizo de Axuda no Fogar, SAF, até acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo dende xaneiro do 25. 20 euros hora neste ano 26 e que asuma o 100% dos custes no ano 27. Segundo, solicitar á Xunta de Galicia que impulse un novo modelo de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que substitúa o actual servicio basado en horas por un modelo integral e personalizado, no que se poña as persoas no centro das políticas, coa creación dun organismo similar aos Sergas, máis para os servicios sociais, co que poder atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Terceiro, dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería de Política Social e Igualdade, ao Goberno do Estado, á FEGAMP e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza e aos concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo sentido. Non asumir este custe para os concellos non é que seña beneficioso para a FENE, é que é beneficioso para os 315 concellos galegos. Para nós non é sostible, pero nin legalmente é sostible que nós estiñamos cofinanciando un servizo que non temos obriga legal de cofinanciar. Nós xa poñemos unha traballadora social que regula o servicio, que xestiona coa empresa. Xa poñemos medios humanos, xa facemos esforzos de contratación, porque son contratos de importes moi grandes, que xa fai a propia administración local e iso xa ten un coste en horas de traballo de persoal municipal. Se, ademais, temos que seguir cofinanciando, con iso estrangulamos a capacidade de facer obras, prestar outros tipos de servizos en benestar social ou facer outro tipo de actuacións, porque estamos detraendo ingresos do Concello, ingresos ordinarios do Concello, e nisto acabamos de aprobar o POS. Casi 90.000 euros do POS foron para POS social. A Diputación nos estaba cofinanciando os máis de 300.000 euros que está pagando o Concello de Fene de SAF. Entón, claro, se eses 80.000 de plan de obras e servicios de Diputación pudera ir para outros programas sociais, moito mellor estaríamos, non? Entón, a moción eu creo que é clarísima, é xustísima e ven a poñer blanco sobre negro un acordo que é insuficiente o que se acaba de aprobar. Que é algo, sí, pero insuficiente.
Estamos no de sempre. A Xunta convida, os concellos pagamos cousas que non son da nosa competencia. E iso non vale. Non vale. E despois temos nós problemas de tesourería, problemas de ingresos, problemas... Non vale. Estamos pagando cousas que non nos corresponden. Hai unha emenda presentada polo Partido Popular. Sí, pois por parte do Grupo Municipal do Partido Popular entregouse ao comezo deste pleno aos diferentes partidos políticos unha proposta de emenda que pretende facer un cambio no que se refire aos acordos da moción do BNG, que polo que acaba de decir o voceiro, probablemente non sexa aceptada polo Bloque Nacionalista Galego, pero aínda así queremos xustificar esta emenda e queremos presentala igualmente. Non sei se podo leo agora os acordos, a nosa proposta de emenda. Ben, pois esta proposta de emenda ven motivada precisamente por ese financiamento do Servicio de Axuda no Fogar, porque sí que estamos de acordo co Bloque Nacionalista Galego en que o SAF precisa dun financiamento xusto, pero falar de financiación do SAF é tamén falar da financiación da Lei de Dependencia. Unha lei que, como todos os que están aquí presentes saben, debe ser financiada en partes iguais polas comunidades autónomas e polo Goberno Central do Estado, algo que non está cumprindo o Goberno actual. Si ten que financiar o 50%, ni máis ni menos, debería estar financiando ese 50%. Iso non está pasando. E non solamente que non este pasando, é que estamos vendo como en outras comunidades autónomas, todos o limos e todos o sabemos, por exemplo, o País Vasco, sí que hai un compromiso de que o Goberno Central chegue a ese 50% que lle dicta e lle exixe a lei. Motivados por esta cuestión, a nosa proposta de emenda, cito textualmente, sería eliminar a parte que propón o Bloque Nacionalista Galego e centrarse en dirixirse ao Goberno de España para que, cumpra co establecido na Lei de Dependencia e asumir o financiamento do 50% do custo de servizos e prestacións, garantindo un reparto equitativo dos recursos entre o Goberno de España e as comunidades autónomas. 2. Abonar de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia que supera os 2.500 millóns de euros, permitindo así fortalecer o sistema de atención á dependencia na nosa comunidade. 3. Incrementar os fondos destinados ás comunidades autónomas para a atención á dependencia, asegurando que todas as persoas con dereito a prestacións poidan acceder a elas sen demoras injustificadas. E 4. Establecer un plan de financiamento estable e plurianual que permita ás comunidades autónomas planificar e mellorar os servizos de dependencia con previsibilidade e seguridade orzamentaria. Pois de aceptarse a emenda, xa anunciamos que o Partido Popular votaría a favor. Sería unha emenda eliminatoria, supoño, porque sería sustituir uns acordos por outros. De non aceptarse a emenda, pois o noso voto sería en contra. Repetimos que, dende o Partido Popular, pois estamos de acordo con algúns dos puntos que se plantexan na moción, pero creemos que faltan outros moitos que, se queren, podemos debatir. Falta vos pelo naranxa para traer unha proposta de supresión a este pleno, Falta vos pelo naranxa e a cara naranxa. Eso é trampismo puro. Pero vamos a ver, se nós facemos unha proposta reclamando que se financie o Concello e vostedes que a Xunta que o Estado nos dé. Pero, por favor, nós estamos de acordo en que se lle reclama o Estado. Nós nin lle reclamamos a débeda histórica á Xunta, nin lle reclamamos a débeda histórica, lle reclamamos o último ano, o 25. E vostedes lle reclaman 2.500 millóns ao Estado, lle reclaman 2.500 millóns ao Estado de débeda acumulada, pero non din que lle van repartir aos concellos. Onde as van gastar? Pretende que isto entrágala. Eu estou de acordo, o Bloque está de acordo, e xa o decimos, que se lle reclame na nosa moción, xa decimos, reclamar da Xunta de Galicia ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento. Pero amáñense vostede, o Partido Popular, amáñense vostedes co Goberno do Estado. Acorden, en vez de levantarse das mesas de negociación da financiación das autonomías, en vez de pirarse para facer política de escaparate, séntense e negocien, como fan outros. Que mire como negociaron os vascos. E vostedes me ven aquí que ten unha emenda de supresión. Nunca tal se veu. Sinceramente, pretenden vostedes que nós aceptemos unha emenda de supresión dunha moción na que estamos reclamando cartos para o noso Concello? Bueno, é que claro, xa o dixo vostede, supoño que van votar que non, pero como vamos votar que sí?
presenten vostedes unha moción e nós lle votamos a favor. Lle votamos a favor da moción, pero da súa moción, non de suprimir a nosa para aprobar a súa que é trampismo puro, por non decir trampismas. Non ten pés ni cabeza. Xa, formalmente, é que un insulto á inteligencia do Pleno. Así de claro. Un insulto á nosa inteligencia. Lea os nosos acordos e retire isto, non hai por onde collelo. Vale, pois, como acaba de falar o concelleiro, non se acepta. Vale. Partido Socialista. O Partido Socialista fai unha proposta de facer conxunta a moción. Non sabemos se a poden aceptar. O noso voto a moción se aceptan facer a conxunta. Habría que modificar o texto no que aparece o BNG, pois, poñendo o resto das formacións políticas que supoño que algunha máis se pode adherir a esta moción, que a consideramos xusta e moito máis ambiciosa que a que aprobou a executiva da FEGAN recentemente. Non obstante, tamén nos gustaría dicir que a Xunta de Galicia a veces ten incongruencias que uno non sabe moi ben de que ven, por onde ven. A veces tamén se pode pensar de que é o escaparate de cara aos seus, falar. Miren vostede, en Santander, noticia da Xunta de Galicia, páxina da Xunta de Galicia, foto do señor Rueda con outra persona. Santander, 4 de abril de 1225. Perdón, bueno, o que ten boca se equivoca, é o que non xa saben, cada boca, Santander, 4 de abril de 2025. Ben, pois aquí o presidente galego señalou, entre outras cousas, que Galicia lle vai reclamar al menos ao Estado 500 millóns de euros máis ao ano. E resulta que o Estado lle está ofrecendo 587 millóns máis de financiamento e din que non. Pero en que quedamos, tío? Doche 20 euros e me estás pedindo 15 e me dis que non aos 20. Pois isto hai un chiste por aí pululando polo internet, 3 cómicos. Un lle din a outro, debesme 20 euros. Saca 10, douche 10 e che debo 10. E o terceiro lle din ao segundo, ti me debes a mí 20 euros. E bueno, pois douche estes 10 e che debo 10. E así a roda, ao final quedan todos a pre. Bueno, non digo máis nada. Esquerda Unida. Bueno, nos, como falamos na Xunta de Voceiros e de Voceiras, falábamos tamén de adherirnos á moción, se posible, pero independientemente de que poidamos ou non adherirnos á moción, nos estamos totalmente de acordo con ela e imos a votar a favor. Partido Popular. Bueno, pola nosa banda, non sei de que cor temos a cara, a verdad, non o sei, pero nos propoñemos porque estamos no dereito de propoñer e ustedes tamén están no dereito de non aceptar a emenda. Entendemos que a moción é súa e xa adiantaron cando a presentaron que os acordos eran os acordos, o entendemos, xa está. Pero, bueno, creo que se poden falar de outras cousas, non centrarnos en crear conflitos, sino en acadar solucións. Nos repetimos, estamos de acordo con moitos dos puntos que plantexa o BNG, independentemente de que nombre a Xunta de Galicia en 80 parágrafos e o PP en 80 parágrafos e non faga o mesmo co PSOE. Pero creemos que hai aí algo que falla. E falla que o financiamento non é cuestión única e exclusiva da Xunta de Galicia. E o acabamos de ver, como ben dixo o concelleiro de Servizos Sociais, de Benestar Social, acaba de haber un acordo entre a Xunta de Galicia e a FEGAM. Creemos que ese é o camiño, o camiño de acadar acordos, non o camiño de paralizar como fai o Goberno do Estado a través dun recurso, ese plan de choque da Xunta de Galicia que permitiu os avances que permitiu, que non son suficientes, está claro que non, pero as persoas están afogadas de ter que esperar máis de 300 días para poder recibir un servizo. E non é que o diga o Partido Popular, e non o di a Xunta de Galicia. Saben ustedes quen o di? O di o propio Ministerio de Derechos Sociales. En España, un veciño verá resolto o seu expediente nun tempo medio de 341 días, non de 150, como ordena a lei. Sabemos que non é suficiente,
pero é algo, e creemos que hai que focalizar tamén en outros aspectos que son relevantes. E tamén creemos que hai que pensar un pouco na veciñanza de Fene e ver no que temos na nosa casa antes de mirar o que hai noutras. Venega. Bueno, isto era unha emenda cortina de fume, unha emenda con actitude además totalitaria, e nós, repito, os acordos desta moción, reclamar á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado, ese goberno que a vostedes facían referencia, un incremento progresivo do financiamento do SAF. Ata cadar que a Xunta de Galicia aboe, porque é que aboa ao Concello, a Xunta, porque recolle os cartos do Estado, 17 euros hora, en vez dos 16 que acordaron, con carácter retroactivo de 1 de xaneiro, xa non falamos de débedas anteriores, e 20 euros hora no ano 26. En fin, estamos pagando 21 e pico, 21,50. E que asuma o 100% do custe no 27, que serán 21,50 ou 22, non lembro se levará unha cláusula o prego ou se no 27 xa temos cambio de contrato. O 100% dos custes que serán 22, 23, 24, o que corresponda en ese momento. Esa era a proposta económica. Que a Xunta ten que reclamar ao Estado, que lle vai dando. Que temos que incluir aquí como punto, nós incluiríamos, e que a Xunta lle reclama ao Estado. Ora, suprimir isto é eliminar o obxecto da moción, e o obxecto do que hoxe se publica, que é o acordo entre a Xunta e a FEGAMP de financiación, e sendo un avance para nós, para o Concello de Fene e para o conxunto de concellos galegos, é un atraso, non é un avance suficiente. E nos decimos 17 euros non é o 100%, por eso falamos que é progresivo, falamos que teña un carácter retroactivo que superllen para este Concello máis de 200.000 euros xa no ano de ingresos extra do ano 25, pero extra de algo que nos pagamos, que non tiñamos que pagar. De 350.000 euros que pagamos nos suporía de alrededor de 200.000 de ingresos do 25 e 200.000 uns 300.000 no ano 26 e o 100% do que estamos pagando no 27. Iso é unha cousa progresiva. E despois solicitamos outra cousa máis, ir hacia un cambio de modelo. Eu levo manifestado reiteradamente, con todas as queixas que hai en torno ao SAF, que estamos nun modelo que non é axeitado. O modelo non funciona. O modelo por horas non funciona. E está acreditado aquí. Cantas queixas hai e cantas queixas non hai porque a xente asume moitas veces con resignación que toda axuda que chega é boa e o acepta e están en unhas situacións de vulnerabilidade e non protestan o que deberían de protestar. Pero nós o que pedimos, que entendemos que haya grupos que non estén de acordo, pero nós decimos isto non funciona totalmente como tiña que funcionar, nos está atendendo a xente a dependencia como hai que atendela e temos que ir a un modelo máis avanzado. Temos que cambiar o modelo e melloralo e cambiarlo. E facemos unha proposta concreta. Además, e definimos un modelo de servizos sociais concreto, un ente que xestione a dependencia no seu conxunto, igual que o Sergas atende a sanidade no seu conxunto en Galiza. E despois dar traslado. Entón, bueno, eu creo que este é o fondo e a forma da cuestión. A cuestión económica e unha cuestión de modelo. Podemos estar de acordo ou non, iso o respeto totalmente, pero non estar de acordo na cuestión económica, eu creo que é restarlle aos veciños e veciñas de Fene esas obras das que se duda que se poden facer, pois entre outras cousas se podrán facer ou non se temos cartos para facelas, e os cartos non veñen de sitios extraños, veñen destas cousas, de asumir custes de cousas que non, ou de servizos que non son competencia municipal. Por suposto que aceptamos a inclusión dos grupos, nos parece lexítimo que se solicite e que, ademais, pola nosa parte, por suposto, que é un acordo dos grupos Partido Socialista e Esquerda Unida e BNG e o acordo do Pleno que saia así sin ningún problema. Pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Queda aprobada. Punto número 5. Aprobación se procede da moción do Bloque Nacionalista Galego para instar a Xunta de Galicia a implicarse na resolución co conflito do transporte de viaxeiros para a estrada da provincia da Coruña. Ten a palabra o voceiro do BNG. Bueno, nós presentamos esta moción moi sucintamente explico os motivos.
O transporte público por estrada é esencial en Galiza. O ferroviario, todos coñecemos como funciona, excepto a liña atlántica e a liña ourense, o resto é moi deficitario, e na provincia de Coruña actualmente hai unha folga do sector, afecta a un conxunto de uns 3.000 traballadoras e traballadores. O convenio leva caducado moitos anos, hai unha táboa reivindicativa por parte dos sindicatos que chegaron a un acordo hai uns días, e onte vimos como ese acordo era votado clarísimamente desfavorable polo conxunto dos traballadores do sector. Por tanto, a folga non sei en que termos, evidentemente, ou as medidas de presión dos traballadores van a seguir, e aquí dáse unha circunstancia que para nós, e é polo que traemos a moción ao pleno, estamos falando de servicios públicos, de transporte, de concesións administrativas, de liña regular de viaxeiros, que é a forma na que poden moverse traballadores, estudantes diariamente no noso país, das liñas de transporte escolar concesionadas, aprobadas pola propia Xunta, e despois a propia Xunta ten un peso na cuestión como autoridade laboral importante. Entonces é doblemente responsable tanto na propia cuestión laboral como árbitro mediador como propio concesionario de todos estes servizos. Entón, nós, desde o BNG, o que propoñemos a este pleno é instar a Xunta a que se implique activamente na resolución do conflito do transporte de viaxeiros e viaxeiras por estrada na provincia de Coruña, reuníndose coa parte social da mesa de negociación do convenio colectivo, que se reúna cos sindicatos. E, segundo, que se dirixa ás empresas concesionarias do transporte público por estrada, lembrándoles a súa obriga de negociar de boa fe e de garantir condicións laborais dignas nun servicio esencial para a cidadanía. O que vimos estes días é que non se está dando unha negociación, como di a norma, de boa fe. Feito, os traballadores, a risco de seguir perdendo cartos nas folgas, están en contra dese borrador que se sacou, desa proposta que se sacou entre parte dos sindicatos e a patronal, e nós entendemos que como servicios públicos esenciais ten que ser a administración da Xunta a que se molle nos dous sentidos, tanto como árbitro na cuestión laboral como concesionario que ten que reclamarlle ás empresas dilixencia e axilidade, porque xa era un servicio que estaba tendo moitos problemas na súa aplicación, sobre todo o de transporte de viaxeiros por estrada, que estaba sendo moi deficitario desde as novas concesións. Partido Popular. Vamos a ver, creo que aquí trátanse de confundir moitas cousas e atribuir responsabilidades a que non corresponden. Evidentemente, pois, lóxicamente, todo isto vai ca súa demagoxia precisamente para simplemente ir contra a Xunta de Galicia, cando a Xunta de Galicia non ten responsabilidade ninguna. A responsabilidade que ten a Xunta de Galicia é precisamente a que tuvo no seu momento, que foi sacar a concesión pública e, evidentemente, con participación de todo tipo de licitadores a todas as empresas que no seu momento accedían ao transporte público de Galicia, e non como estaba antes con concesións que continuaban e se prorrogaban no tempo. Iso foi unha exixencia na Comunidade Económica Europea que sí se cumpleu. Ahora mesmo, o que está pasando é un conflito estricto entre traballadores e empresas. De feito, e non hai máis que ver as noticias que viñeron a principios de semana, en un principio, Comisións Obreiras e UGT chegaron a un acordo precisamente para mellorar esas condicións laborales, tal que non se sumeu foi a CIGA. A CIGA non se sumeu, por iso hoxe en día, mantén esta moción. E creemos que se confunde non por nada, sino porque, evidentemente, a Xunta fai o que ten que facer, non ten que mediar entre traballadores e empresa para a negociación dun convenio colectivo. Así o pediron moitas veces en outras ocasións e vostedes entenderon que non se tiñan que meter en eso. Pois non, evidentemente a Xunta non se ten que meter no conflito que pode haber entre empresas e traballadores, sino simplemente en cumplir a legalidade vixente. E a legalidade vixente
supón que, no seu momento, aprobar os servicios mínimos, facer que se cumplan os servicios mínimos, no caso de que non se cumplan, facer ou propoñer as sancións que estime convenientes conforme o expediente sancionador que se faga, e pouco máis. E, por outro lado, hai un servicio na Xunta que é o Servicio do Consello Galego de Relacións Laborais, que aí si se poden levar a cabo ese tipo de mediacións, pero implicar a Xunta como parte intervinte en este conflito nos parece exagerado, cando é un conflito que se ciñe exclusivamente á provincia da Coruña. Lugo, Ourense e Pontevedra non están nesa situación. Entonces, si en un momento houbo un preacordo, quere decir que se está negociando e que as partes están negociando. Outras cousas é que as condicións que poña a CIGA son as que lle interese a CIGA e aos seus afiliados, traballadores, ou ao resto dos traballadores que efectivamente votaron e non quixeron firmar ese acordo. Ben, pois o que teñen que facer é seguir negociando. A Xunta de Galicia bastante fixo polo transporte público de Galicia, no senso de aportar os cartos que aporta, que son máis de 100 millóns de pesetas, e prácticamente 29 van precisamente para a tarxeta xoven e máis para ademais a maiores de 65 anos, e así se fomentou o transporte público en Galicia, que supuxo un incremento moi importante dos usuarios e que, por tanto, os conflitos que poida haber hoxe en día entre as empresas adxudicatarias ou concesionarias dese servicio público e os traballadores deben de resolverse onde se deben de resolver e non implicar a Xunta de Galicia, que é o que pretende sempre o BNG, claro. Partido Socialista. Sí. Nos non vamos a entrar na exposición de motivos e imos directamente aos acordos. Os acordos nos parecen razoablemente axeitados. E vou dicir máis, cando neste Concello o SAF, a empresa que dá o SAF, non traballa axeitadamente, nós, como concelleiros, pedimoslle responsabilidades hasta onde as ten ao Concelleiro de Benestar Social e Igualdade. Pedimoslle que interveña, que medie. Por que non llevamos a pedir agora á Xunta o que din este acordo, que se implique activamente, que intermedie? Nos parece o máis razoable, que non podemos, para unhas cosas, estar nun lado e para outras, como son amigos nosos, nos vamos para o lado contrario. Non nos parece axeitado. A verdade é que non queremos entrar en polémicas, pero o certo é que queremos suscribirnos a esta moción como fixemos na anterior. Esperemos que se acepte e que onde pon o grupo municipal do BNG, que poña o grupo municipal do BNG, PSDG, en fin. Gracias. Izquierda Unida. Sí, nós tamén solicitamos, como xa fixemos na Xunta de Voceiros e Voceiras, solicitarnos a moción, adherirnos a elas, e non imos a entrar en máis valoración porque o argumentario que me mandou a Esquerda Unida é prácticamente, incluso nalgún párrafo, palabra por palabra, ca moción do BNG, polo tanto estamos totalmente de acordo. Eu creo que sí. Celleiro. No, a Xunta só ten responsabilidade cando contrata e chanchullea os contratos, como así se está acreditado polo Tribunal Superior de Xustiza, precisamente como Monbus, unha das concesionarias. Aí é a Xunta que traballa ben para como se dan os contratos. Despois, agora, cando hai lío, non? E se non é cousa miña, é unha cousa... Non, pero son concesións públicas, son contratos públicos, e desde ese punto de vista, precisamente porque estamos gastando millóns de euros públicos en abonos transporte, que están ben, que teñen sentido, que eu non máis teño porque son cousas de outro goberno que non é do meu partido, sino que están ben e teñen sentido. Está ben que a xente nova se poda desplazar polo país con un bono que é razonablemente asequible desde o punto de vista económico, que os estudiantes se poden desplazar, que a xente maior se pode desplazar. Claro que está ben. E precisamente, como é diñeiro que lle entra directo ás empresas, directísimo polos usos que ten, da igual que a xente quede nas paradas, que é o que está pasando. Da igual que o chaparrón o como o condutor cando se para na parada porque non ten sitio e lle ten que decir que non a xente ou pasar de largo.
Claro, eso vostedes, eso é problema da empresa. Non, é problema de quen dá ese servicio e de quen subvenciona ese servicio. Claro, e é quen ten que mediar e intermediar, que además ten a outra competencia, a de mediación. Si a ten. É a autoridade laboral competente e ten competencia e pode chamar a capítulo e obrigar as empresas a que se senten e que negocien de boa fe. Non ten a competencia de facerlle o convenio. Esa competencia non ten, esa teñen que negociar. Pero si ten a competencia de sentar a unha parte e escoitar a outra parte e obligalos a chegar a un acordo e poñerlles un calendario. Esa competencia si a ten. E se quixera, se mollaba. Pero non lle interesa. Lles interesa máis que o mundo arda, que total son os pobres os que van en bus. Esa é a teoría do Partido Popular. Non é outra. Non é outra. E vostedes non din a verdade cando afirman que isto é un problema das empresas coa CIGA. Non. Eu non sei cantos afiliados ten a CIGA no transporte, pero aí votaron, a inmensa maioría, o 70% votou que non. Por tanto, é un mal acordo. Os traballadores entenden o que se estaba propoñendo e era unha mala proposta. Legítimamente negociada ou non, probablemente por parte dos sindicatos fora legítima, probablemente por parte da patronal fora un gol. Porque senón os 70% dos traballadores non dirían que non a esa proposta. Pero o Bloque non vai entrar nesa cuestión. Esa cuestión está aí en riba da mesa. O já se chegaron a un acordo en 15 días, pero que levamos varias semanas de folga. Levamos días con as cidades, non, pero as cidades colapsadas por tráfico. Levamos días con xente tirada nas paradas e con xente que ten problemas para ir aos seus traballos ou para ir a estudar porque non hai transporte. É algo que as administracións e as forzas políticas nos tiña que preocupar. Cada un que se faga cargo do seu. Nós o que decimos que como administración responsable, a Xunta é doblemente responsable como concesionaria dos transporte escolar, como concesionaria das líneas de transporte e como autoridade laboral. Se vostedes non queren asumir as súas competencias, fan de xestión de funcións. Partido Popular. Mire, xa sabemos que o BNG calquer disculpa lle vale para ir á confrontación social, se a educación, se a sanidade, se o transporte público, e sempre en confrontación, sempre, sempre, sempre. Eso está no seu ADN, eso está no seu ADN, non hai nada máis que facer. E eso de, a veces, e sobre todo estando no sitio onde está e sentado onde está, debería de coidar un pouquiño o lenguaxe ese de chanchullar contratos. Vale. Eso de chanchullar contratos, non busque, deixeme acabar de falar, non busque que evita buscar, non faga ese traballo. Entre outras cousas, porque cando salen a concesión pública, precisamente, todas esas líneas, eso está amparado e coberto por unha serie de funcionarios que están aí que vixilan a legalidade da adxudicación. Se houve algún erro nas adxudicacións e se houve algunha falta ou tal, o concurso se anula. E para iso están os tribunales, vale? Pero iso de chanchullar é que sona moi, entre outras cousas, porque se o vamos a aplicar a este Concello, que faceríamos? E a mí non se me ocurre decir eso. E máis, aquí por desgracia nem se fan contratos, verdad? Non se chanchullan, non se fan, vale? Entonces, a veces hai que medir un pouquiño as palabras e o que se fala. A Xunta de Galicia cubre a súa responsabilidade evidentemente ca lei, simplemente fixando os servicios mínimos e ao mesmo tempo sancionando. Por esas cousas que di vostede, de que quedou xente nas paradas, de que houve protestas e houve tal, evidentemente a empresa concesionaria, que non vou dicir o nombre, pero que todos vemos pasar por aquí, ten abertos os seus correspondentes expedientes sancionadores e é sancionada, evidente, e que despois ten que ser, xa vou dicir o presidente da Xunta, porque a usted xa non lle valdría nin o conselleiro o que se vai a meter no medio entre traballadores e empresa. A ver, un pouco de sentido común e un pouco de ser razonables. E, por tanto, ambas partes, se os traballadores non quixeron, pero non debería de ser tan malo o acordo cando dúas centrales sindicales votaron a favor ou aceptaron o acordo. Entón, digamos que estamos en vías de negociación e que o tema está aí, pero non se pode falar desa forma, sinceramente. Un pouquiño máis de respeto, porque os demais teríamos moito que dicir respecto
Xa solo limitados aquí a este Concello, e jamás da vida se nos ocurre dicir nada deso. As irregularidades vou busco na Xunta. Céntrense nun presunto cártel con alza para repartirse o mercado galego do transporte, o que levou a Comisión Galega de Competencia a multar a 21 empresas de ambos grupos con máis de 1,6 millóns de euros, ademais de prohibir á Xunta contratalas por un período dun ano, a pesar de que a Xunta tiña desestimado investigar antes. Tamén se investigan amaños de concursos de transporte escolar, etc. etc. Eso non, o dos amaños non o dixen por deporte, dixeno porque é algo reiterado e publicado, incluso condenados con diñeiro por pervertir o que é a licitación pública. Eso está nos xornais dende o ano 21, é dicir, non é un invento do BNG. Eu repito, a Administración ten obrigas, seña do Partido Popular, seña de quen seña quen a goberne. Non pode haber excusas nese sentido cando é a xente, a cidadanía, a que se queda tirada nas paradas, sen dereito ao desplazamento, e estamos falando de concesións de servizos públicos, non estamos falando de unha cuestión privada entre empresarios e traballadores que terán que chegar aos seus acordos, lóxicamente, e onde, además, a autoridade laboral pode entrar a arbitrar se así as partes o estiman. Políticamente, nós decimos que ante os servizos públicos concesionados ten que haber unha acción pública, e ten que haber unha acción pública nas dúas partes, na parte da concesión e na parte como neste caso, a autoridade laboral. E eu lle garanto que, este goberno, se existira un conflicto laboral grave con algunha empresa contratada por este Concello, como a de Servizo de Axuda no Fogar, empresa con contrato en vigor, vostede minte cando di que aquí non se fan contratos, só ten que ver o perfil do contratante. Pode dicir vostede, o Concello de Fene non contrata todos os servizos que presta? Efectivamente, eso é certo, pero se vostede mira o perfil do contratante, temos millóns de euros en contratación, e o resto non se contrata porque non hai capacidade técnica ni material para facelo nos prazos. Pero iso é faltar á verdade, porque cando un fai unha afirmación categórica de ustedes non contratan nada, mire o perfil do contratante. Eu remito o perfil do contratante. Claro, e trae o perfil do contratante e digo, efectivamente, non contratan nada, está baleiro. E iso é falso. Iso é falso. Pasamos a bueno... Sí, aceptamos a adhesión do Partido Socialista á moción. E de Esquerda Unida tamén. Expresamente non a sentín pedilo ou dicilo. Pasamos a votación. Votos a favor. En contra. Queda aprobada. Punto número 6, parte de fiscalización e control. Dación da conta das resolucións da Alcaldía dende o número 1617/2025 a 88/2026. Punto número 7, mocións urxentes non hai. Punto número 8, rogos e preguntas. Comezamos coas preguntas do pleno pasado. Doulle a palabra á concelleira de Obras. Bueno, con respecto á pregunta que se me... Perdón, desde o Partido Socialista, que ademais contestei xa na comisión tamén, é dicirlle que sí, que temos coñecemento de como está a rúa de Antonia Montero, que xa temos efectivamente, bueno, para ter en conta que non se nos pase o plazo, pero como esa obra foi feita pola enxeñeira que está de baixa, pois se incorpora, creo que ahora en marzo, pois preferimos que sexa ela quen este ao frente dese tema. Boa tarde a todos e a todas. Pois en resposta ás preguntas formuladas dende o Partido Popular sobre si sabíamos da existencia dun verquedoiro incontrolado no polígono industrial de Vilar do Colo subindo hacia o cemiterio municipal, pois en dicirlles que sí, que somos coñecedores e que de feito se retirou o escombro ali depositado en máis de 10 ocasións.
Lamentablemente sufrimos a incívica conduta duns poucos que a uns poucos metros máis abaixo dispoñen dos servicios gratuitos do punto limpo para depositar eses residuos. Referente á pregunta que formulaba de que actuacións temos previsto, indicar que ademais da reiterada retirada dos residuos, imos pechar o acceso ao lugar para dificultar o depósito deses restos. Tamén se interesaban referente a un requerimento recibido sobre o estado da auga no polígono de Vilar do Colo, polo que se interesaban. Dicir que o día 9 de decembro recibimos dende o Departamento Territorial da Consellería de Sanidade unha non conformidade do parámetro de ferro detectado no abastecemento de auga no grifo de propulsión do depósito de distribución de Vilar do Colo. Tras recibir esa comunicación, colleuse mostra no mesmo punto para analizar o valor de ferro, téndose xa un resultado que se atopa dentro das marxes, o cal se notificou. Dicir tamén que se interesaban pola resolución dun expediente sancionador por un verquido. Querían saber onde era. Este foi un expediente iniciado xa o pasado mes de xullo pola existencia, xa falei en pleno deles, dun verquido de aguas residuais ao río Cádavo procedente do edificio de Rúa Río Cádavo en Perlío, ali frente a Aguilar, e polos resultados de analíticas realizadas no río Cádavo aquí na Avenida do Concello. Si ben constata Augas de Galicia que as obras do edificio de Perlío que xa foron subsanadas, a analítica aquí na Avenida do Concello continúa ofrecendo valores non correctos. No seu día, tras recibir o expediente, revisouse mediante cámaras e a canalización, non ofrecendo pista algunha sobre de onde poden vir eses verquidos. Por ese motivo, Augas de Galicia sancionou o Concello cunha infracción leve, cuxo importe xa foi abonado. O portavoz do PSOE, do Partido Socialista, preguntaba por unha tubería procedente dos edificios no Parque Río Cádavo e que desprendía malos cheiros. Si éramos coñecedores deles, a mediados do mes de decembro nos chegaron queixas dos veciños da zona por mor deses olores e por un verquido no parque. Postos en contactos coa empresa encargada da xestión de auga, comprobaron que si ben había restos, en ese momento xa non existía verquido algún. Coas cámaras non se detectou nin atasco, nin roturas en ningún lugar do saneamento. E estamos á espera. E penso que non teño máis preguntas que contestar. Hola, boa tarde a todas e todos. Contestando as preguntas do pleno anterior, comezo polo Partido Socialista, que preguntaba polo remanente negativo se era que o Concello necesitaba máis ingresos e así é. Tiñamos contemplado realizar ingresos dos colectores de saneamento, unhas, non mensualidades, sino polos trimestres, creo que estaban estimadas 7 cobros e non se puderon realizar, únicamente se puderon realizar 4 e tampouco se realizaron cobros. Tamén estaba contemplado o cemiterio, que se levará a cabo indicar ás persoas que levarían os nichos e facer ese cobro tamén do cemiterio que non se fixo. Por outro lado, preguntaban tamén polo período medio de pago dende o Partido Popular, que medidas tiñamos pensado realizar. As medidas se realizaron durante todo o ano 2025 e entendemos que se empezarán a notar neste 2026. E como comentaba o portavoz do BNG, moitas teñen que ver cos contratos realizados. Contrato realizado de luz, un contrato realizado de xardinería, co IDAE, os contratos de instalacións deportivas, de mantemento de instalacións deportivas e coa contención de gasto que se realizou durante o ano 2025. E a ver tamén se conseguimos cobrar os cartos que nos debe o Concello de Mugardos. Por outro lado, solicitaban o tema de revisar as facturas do extrajudicial. Este mes de xaneiro, o Departamento de Tesourería e Intervención estivo realizando, máis ben a intervención, realizando o peche do ano e preparando o orzamento 2026, porque non indicamos día para que puidan pasar. Vos chamaremos agora nas próximas semanas para non poñer un día, sino intentar acordar un día que vos vaya ben. E por outro lado tamén preguntaban polos dereitos da SGAE, e si, o Concello ten que pagar a SGAE.
Ola, boa tarde. Bueno, comezo por contestar ao Partido Socialista, bueno, decir que quedan recollidos os rogos do anterior pleno, e en canto ao socavón de Marqués de Figueroa, pois dicir que foi debido ao entronque do tubo das pluviais, non, que estaba danado, e, bueno, pois a auga foi lavando ata provocar ese socavón, e tanto o entronque como o socavón están xa reparados, non? E, bueno, en canto ás respostas ao Partido Popular, comezamos co tema da Praza Verde. Dicir que xa hai unha actuación contratada, estamos a expensas do tempo para poder executala, por un importe de 17.995,12 euros. Bueno, unha actuación que consiste, bueno, en primeiro lugar, quitar os elementos da praza para poder actuar, para posteriormente pulir a pintura existente da praza, seguir cun lavado a presión para xa finalmente pois botar un epóxico, unha mistura de árido para evitar que esa superficie sexa, o sea, para facer que esa superficie sexa antiadherente e evitar así esvaramentos non da veciñanza. En canto aos alumeados tanto de Tellerías como de Río Sá están xa restablecidos, o do Río Sá xa dende decembro. E, bueno, aquí hai que dicir que, ás veces, pois, as averías dos alumeados non son sinxelas, hai que ir acotando ata dar co problema, o cal pode levar algo máis de tempo, pero, bueno, é máis con estas condicións climatolóxicas que temos, pero, bueno, dicir que xa está restablecido, non? En canto a sinalización da Rúa do Medio, 26, pois, dicir que estaba debidamente sinalizado, cando o tempo o permitiu, pois, encheuse con cemento líquido, e se quitaron as sinalizacións. En canto ás fochancas da Rúa da Paz, pois decir que xa se pasaron 2 veces a facer actuacións, pero, bueno, as condicións climatolóxicas pois non permiten facer unha actuación máis contundente, non? Entón, bueno, como medida provisional, pois púxose unha placa de ferro pois para que os coches non se estropeen ao pasar pola fochanca. En canto á fonte, tamén había un comentario da fonte, bueno, pois as limpiezas de fontes e de lavadoiros pois se fan con bastante frecuencia, non? Pero, bueno, levamos 2 meses sen parar de chover e estase a facer o mantemento que se pode. Bueno, referente ás facturas, as que fixo alusión a voceira do Partido Popular, bueno, xa na comisión pois informouse detalladamente de cada unha delas, e, bueno, é certo que as facturas pois non veñen detalladas igual da mellor forma, e que hai un problema, non de facturación, sino na forma na que se meten esas facturas de distintos traballos e distintos meses, pois todas xuntas, non? Pero, bueno, é algo que xa se falou coas empresas para tratar de evitarlo e que facturen correctamente. Fixo alusión a concellera do Partido Popular a unha factura dunha matrícula dun vehículo, a C8596CJ, que esta factura é do 13 de decembro, pero ese mesmo vehículo, o 15 de decembro, volveuse a reparar 2 días despois por un importe de 6.221,81 euros. A factura do 13 de decembro corresponde a traballos que se realizaron entre o 28 e o 30 de xullo. E a do 15 de decembro, bueno, en este caso foi unha perda de aire nas electroválvulas, e a do 15 de decembro corresponde a traballos do 23 de outubro. Entón, claro, son 2 averías que... O sea, 2 facturas que pasaron con 2 días de diferencia, pero averías de meses completamente diferentes. Comenta tamén a concelleira de que se paga unha factura de aluguer de camión de 2.722 euros por 8 días e outra factura de camión do lixo de 3.267. Claro, obviamente, o alugueiro por días soltos é moito máis caro que un alugueiro mensual ou a longo prazo, non? Pero, bueno, neste caso concreto se trata dun camión que se aluga só por 7 días e alugouse para poder manter o servicio con 3 grupos de operarios debido a averías prolongadas na planta de reciclaxe. E aquí teño que dicir que somos o único concello da mancomunidade que puido seguir dando un servicio de recollida de lixo con total normalidade. Comentaba tamén unha factura de servicio de reparación de pezas Iveco 4631 de NB por 4.600 euros, que ao mesmo tempo se alugou unha cesta.
Pois, sí, no vehículo apareceu unha perda importante de potencia, houve que desmontar o motor para poder reparar o turbo. Unha vez que se reparou, volver a montar o motor para metelo, e, mentres tanto, para poder seguir dando servicio, lóxicamente, pois, houve que alugar unha outra cesta elevadora, non? Tamén comenta que pregunta como é posible estar pagando un alugueiro e reparación ao mesmo tempo. Bueno, nos contratos de alugueiro dos camións e vehículos, as empresas alugadoras non cubren as averías, nin golpes provocados por uso diario. E, aínda así, de todos os golpes que se dan, nos pasan algunha futura puntual. Comentaba tamén que unha factura do mesmo taller que cobra unha cantidade por un desplazamento e formación do vehículo 8448MVN. Bueno, esa formación cobrouse unha vez ao longo deste ano. E os técnicos tiveron que baixar máis de 15 veces porque o camión estaba bloqueado. E, en canto ao tema do contrato, bueno, dicir que pola casuística dese momento, na que, bueno, xa aproveito para respostar ao tema dos camións do lixo do Concello, a casuística dese momento no cal o Iveco que temos é do ano 2004 e o Mercedes do ano 2006, é dicir, son dous camións xa con unha idade de vida considerable, teñen averías bastante importantes, caixa compactadora, botellas, cambios, instalación eléctrica. Xa non é que resolvendo esas averías estivera o camión operativo, e que ninguén nos garantiza que non volva a haber outras averías por un importe igual ou maior, non? Entón, chegados a este punto, se tiveron que facer contratacións en precario e alugueiros mes a mes, mentres se traballaba nunha forma para regularizar esta situación, neste caso a través do contrato do renting, non? E por último, decir que o borrador que se lles fixo entrega na comisión a petición do Partido Popular foi algo que se estivo traballando de inicio, pero que non se chegou a facer efectivo en ningún momento. E eu penso que pola miña parte nada máis. Boa tarde a todos e a todos. Pois, dende Turismo, o escrito que dixeron que entrara da Xunta de Galicia foi unha resolución de minoración do importe da axuda concedida que tiñamos do GAL para o FENE 1941, como xa dixe na comisión, que cando se sacou a licitación houve unha baixa e, por tanto, a subvención veuse minorada no importe de 10.874,51. É unha comunicación de un puro trámite. Boa tarde. En relación ás preguntas formuladas das áreas da miña competencia, teño que dicir que preguntaron se existe algún impedimento en comprar ou rehabilitar vivendas nas APE. Urbanísticamente existen as limitacións que existen, pero non hai ninguna diferente ás que había fai 2 anos, ou fai 5 anos, ou fai 10 anos. O que si me consta é que financieramente sí que hai máis dificultade hoxe, as entidades financieras son moito máis precavidas a hora de dar créditos, no caso das áreas de planeamento, para arranxos, rehabilitacións de vivendas existentes. Ese problema si existe na actualidade. Eu creo que fai 15 anos ese problema non era tal, non existía, ou non existía coa asiduidade que si se ve hoxe, pero urbanísticamente o Concello ten o mesmo tratamento. Te preguntaban tamén como fichan os traballadores e traballadoras dese Concello. Se ficha con unha aplicación informática e no seu defecto en papel. E estamos á espera, ademais, de que quedaran en Diputación de implementar un sistema de fichado, e mentras tanto mantemos o programa que tiñamos. Escritos de Valoradora do Pobo preguntan por que non se contestan. Bueno, eu fixenme a mesma pregunta, por que non se contesta. Entón, non hai mellor cousa que ir ao rexistro para saber se se contestan ou non se contestan, para facer afirmacións desa categoría. Entón, pedín no rexistro, algo que non fago nunca, basicamente por non molestar, os rexistros de setembro a decembro que entraron da Valoradora do Pobo,
e os seus destinos, non? E mirei tamén os escritos de saída exactamente igual, pero en sentido inversa. Escritos de saída do Concello nese mesmo período. Bueno, a sorpresa foi que entraron 15 e saliron 17. Quero dicir, creo que se contesta. O que sí é certo é que non se contesta en 3 días, porque non hai ningún plazo administrativo, nin no Concello, nin ninguna administración do planeta que che dé 3 días para nada. Ninguna administración. E hai algún escrito da Valedora do Pobo que é certo que reiterou porque aos 3 días non se lle contestou. Pero claro, cando se fala de determinado tipo de cuestións, en 3 días non é fácil dar unha resposta sobre o preguntado. No caso de Benestar Social e de Urbanismo, que son departamentos que teño a delegación da alcaldía, eu o que lles dixen en ambos casos foi hai que contestar, estamos traballando nese asunto e como moito explicar en que punto está ese traballo, porque teño a certeza, como puiden comprobar además nos registros de entrada e posteriormente nos de saída, que si se foi contestando todo. E tamén teño que dicir que no caso, por exemplo, do SAF, as contestacións foron exhaustivas, e igual ese foi o erro que demorou a contestación. Entón, aí xa incidín máis todavía. Hai que explicar a situación. Se temos unha empresa contratada e a que saínte está en prórroga de un mes, unha cuestión acordada para poder facer o traspaso de 60 persoas dunha empresa a outra, con todas as súas tramitacións, claro, que exixan que en 3 días se conteste sobre un plan de non sei que, correcto. Se a empresa saínte xa está sancionada, xa está percibida, xa máis non lle podemos facer. Quero dicir, non dentro do fixemos diso que teñen que facer as administracións, vixiar os contratos e aplicar o que di o prego. Pois fomos facendo iso e aquí insistían na resolución dos conflitos. Pero, bueno, para máis clareza do asunto, entraron 7 cuestións da Valedora do Pobo de Servizos Sociais, 2 da Policía, 2 ao Urbanismo, 1 a Tesourería e 2 a Servizos Medio Ambiente. E saíron 9 de Servizos Sociais, 4 de Tesourería, 3 de Urbanismo e 1 da Policía. É unha cousa bastante equilibrada, as respostas coinciden coas preguntas. Logo, preguntaban tamén, escrito do Ministerio de Transición Ecolóxica, nada, que reiteran que son competencias da Consellería de Medio Ambiente. Entón, xa nos están dicindo que a súa efectividade foi a partir de xullo. É dicir, nada, unha cuestión protocolaria, digamos, do Ministerio. Escrito da Xunta de Galiza 16 de decembro en relación ao SAF. Ese escrito, preguntaron por que non se respondaba, está respostado tamén, unha cuestión que pregunta a Consellería en relación ao servizo de axuda no fogar, polas demandas de diferentes usuarios, xusto 16 de decembro, como poden lembrar, ese mes no que estábamos cambiando de empresa. Bueno, pois cando se puido se lle contestou e además está na situación de ir recuperando as horas de todos os servizos que se lle reduciron as persoas unilateralmente por parte da empresa saínte. Escrito da Xunta de 4 de xaneiro sobre os PIA. Estamos na mesma. Están xa respostados polo persoal técnico, pero os PIA son os plans de atención ás persoas de dependencia que se foron revisando por parte das traballadoras sociais da nova empresa, de acordo coa traballadora social do Concello, que teño que decir que tamén é unha persoa que se incorporou no mes de setembro. Entón, bueno, está moi ben que se nos exixa, pero as persoas tamén necesitan períodos as que traballan nos servizos, períodos para poder coller as cousas e pollelas ao día, non? Tamén preguntaba ao Partido Socialista por que non se fixo con regulación armonizada o contrato de camións do lixo, e cantos se presentaron. Pois, desafortunadamente, tanto o concurso de contratación de camións do lixo como de furgonetas quedou deserto.
ambos os dous. Nos consideramos que por ser de regulación hormonizada non iba a mellorar esta cuestión porque habería plazos máis longos na licitación, nos anuncios e nas contratacións e abriríamos o ámbito ao resto da Unión Europea, pero tendo en conta que estamos falando de vehículos que teñen que ter un mantemento de proximidade, non nos ganaría, a nosa opinión, de Polonia non iban vir aquí a poñer os 2 camións e mantelos. Nos non, que conste que todo será estudiable. En todo caso, nos aí, a regulación hormonizada é a partir de 221.000 euros, como os contratos non excedían no renting eses 221.000 euros, non era obrigatorio facelo. Optativamente se podería, pero non lle vimos ninguna ventaxa a facelo. Entón, bueno, é unha cuestión do Departamento de Contratación que algo traballa, de ver as ofertas, volver a estudiar os pregos. Tampouco as datas igual non foron as mellores, porque saleu en Nadal, con moito festivo no medio, e non sei, eu non sei que é a causa. Hai algúns concursos, pasou co crédito bancario tamén, que se sacou no verán, en agosto, e foi obviamente un erro porque houve que volver a sacar, é dicir, traballamos 2 veces. A veces tamén hai cuestións que, por darlles presa, era mellor esperar un pouco e facelo en meses que está todo o mundo traballando operativo, non? Sobre todo no tema, por exemplo, das entidades financieras, foi obvio que ese foi un dos problemas. E pola miña parte, nada máis. Sí, perdón, había unha pregunta sobre unha infracción, sobre unha reclamación na Rúa do Dr. Malvar sobre unhas obras de uns veciños denuncian a outros e, bueno, hai un veciño que pide unha licencia, unha comunicación previa de obra, fai unhas rozas e a comunidade o denuncia. Punto. Non foi a parellora municipal, o que se estaba facendo era correcto, era, además, o que se correspondía ao que solicitou e non tiña maior problema. E vamos, non hai, desde o Concello non temos nada que foi o que se lle contestou á comunidade e nada máis. Pola parte da alcaldía había unha pregunta que era pois unhas gastos da notaría pola xestión do IDAE e, bueno, había 2 opcións, ou ir a Madrid a unha notaría a asinar o tema do IDAE ou facelo nunha notaría onde estaba o Concello. Pois nós decidimos facelo na notaría de aquí do Concello de Fene e, polo tanto, esa é a factura. E despois, da cesión dos terreos de Navantia, o Partido Popular facía unha crítica desta cesión, que parece que non está moi de acordo. A nos parecenos unha cesión, a verdade, que moi boa, cunha superficie de 7.489 metros cuadrados, unha duración de 4 anos. Temos pensado facer un espacio recreativo para o servicio da cidadanía e dado onde se atopa esta finca, pertencente a Navantia, pois que vai a dar, tanto para o campo de fútbol como para toda a veciñanza que quera por ali achegarse cando o tempo permita e poidamos facer o acondicionamento, estando ao lado, á beira de unha praia, pois pareceunos a verdade que un convenio moi interesante. Polo tanto, sí que estamos contentas con este convenio. Non habendo máis preguntas, estando todas respostadas, damos paso ao punto número 8, que serían robos e preguntas. Partido Popular. Bueno, pois algunha pregunta e algún rogo por aí. Había un veciño que solicitaba a retirada de restos de obra que estaban tirados na Rúa do Forno e na Rúa Casal, ao seu paso por debaixo da VG12, na zona en que se encontran tirados esos residuos. Logo vemos que hai un acordo de iniciación dun expediente sancionador en materia de desatención a un requerimento da Administración Hidráulica. Non sei se é algo que se falou xa, pero supoño que non, porque ten entrada o 13 do 1 do 26. Logo, despois, hai tamén unha solicitud da Comunidade de Propietarios de Avenidas Naturales
donde se solicita o pago, supoño que será da comunidade, por parte deste Concello que non a pagou. Gostaríanos saber se iso se pagou xa ou non. Logo, despois, existen varias reclamacións e queixas por parte dunha veciña que denuncia problemas no aparcamento de seguridade vial na zona do economato e o control de vigilancia na zona de San Valentín. Xa falamos que en ese proxecto, en principio, iría un aumento de plazas de aparcamento no que é esa zona, non? E despois tamén, hai un vertido non autorizado de aguas residuales que tamén comunica polo notifica do 20 do 1 do 26, non sei se será dos mesmos que estuvemos falando xa. E logo hai unha comunicación tamén dese mesmo día que fala de modificacións de topónimos no nomenclator de toponimia de Galicia 19.1/26 que ven a Secretaría saber a que se refiere o tema, non? E logo despois tamén comunican que hai farolas que non alumean en Romariz, en Magalofes tamén despois do Mesón de Feal, en Barallobre por onde se fixo a senda peatonal entre Bodegas Barral e Berto. E logo tamén está remitida unha denuncia a través do canle de denuncias da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística que habilitada no Sistema Integrado da Ciudadanía. Esta pregunta si é... Non dixen ben? Remisión de comunicación recibida a través da canle de denuncias da APLU, da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, habilitada no Sistema Integrado. Saber que denuncia é, se é tocante a un particular, que non se trae ao pleno, que se vai á comisión. Tamén hai un veciño que solicita a pronta reparación dun espello por seguridade vial e o alumbrado público na rúa Coto Pequeno. Hai varios solicitudes de puntos de luz a nombre dunha persona determinada e solicita a reparación en Avenida Sisto Mouriz. Tamén queremos saber se xa tomaron nota os servicios municipales para que procedan a reparación da acera e da arqueta hundida situadas entre os portales 37 e 38 da Avenida do Mar. Tamén comunican polo notifica unha providencia de premio de Adif por parte da Axencia Tributaria. Supoño que sería, pregunta, por non pagar o que se pagaba por aparcamento, imagino. Logo, despois tamén hai un peche, se solicita un peche de contenedores para a Pallota porque desaparecen por mor do vento. E hai unha entrada que precisamente do día 3 do 2, o sea, moi recente, de estudios financieros que comunica que a partir do mes de febreiro se iniciará un proceso de captura masiva de datos relativos á imposición local referidos a 2026. No seu momento, ben o Ministerio de Facenda, no seu momento, se acaso, na comisión. Logo, despois tamén están, non sei se repararon ou se van a reparar ou se van a aglomerar os hundimentos no que se abreu en Cociña, ali no Bar Cociña, en Avenida Naturales, e logo tamén rogar que, tan pronto cesen un pouco as choivas, que xa veremos cando é, pois que se reparen todos os baches que están detrás no aparcamiento da Plaza Verde. E logo, como ainda hoxe, precisamente, en este pleno e no pleno anterior, pois houve varias adhesións aos convenios da Xunta de Galicia. Non temos constancia de se efectivamente este Concello se adhireu ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e a Empresa Pública SEAGA en materia de prevención e defensa dos incendios forestales para a consolidación do sistema público de xestión de biomasa das franxas secundarias. Saber se efectivamente este Concello se adhireu ou non se adhireu. E tamén,
darnos a enhoraboa, porque por terceiro ano consecutivo un mural que son as Mouras levou o primeiro premio de murais. E agora, Tamara, tiñen as preguntas de SAF. Sí, por focalizar un pouco no tema do servicio de axuda no fogar, solicitáramos por escrito unha serie de documentación remitidas pola Xunta de Galicia, se nos deu traslado de dita documentación. Sí que queremos saber se se respondeu dende o Concello aos requerimentos que exixían, Inspección de Política Social, e o máis importante, se está solventada esa situación con eses dous veciños de Fene. Logo queremos preguntar tamén polos diferentes rexistros de entrada relacionados con o servicio de axuda no fogar. Queremos saber un pouco a que se debe, se se trata de requerimentos de información e requerimentos de documentación habituais, se hai algunha incidencia a maiores. Temos un rexistro de entrada do 16 de xaneiro, o único que vemos é requerimento de documentación referente a un usuario do SAF. Outro rexistro do 2 de febreiro, no que se comunica un requerimento en relación con un escrito sobre usuarios en situación de dependencia do SAF, e non sabemos se é o mismo un día despois que tamén se requiere documentación en relación a un escrito de reclamación de usuarios en situación de dependencia que se atopa no servicio de axuda no fogar. E, por finalizar, o 3 de xaneiro, empezamos polo final, imos ao comezo, se presenta unha reclamación en relación ao SAF tamén. Non sabemos se é unha reclamación que está solventada, si entendo que tedes constancia da mesma, pero, bueno, sí que nos preocupa a situación. Rogamos tamén, despois de ver as resolucións da alcaldía, que se nos explique por qué, porque igual sí que ten algunha razón motivada. Hai dous veciños que tiveron que agardar ata 1 ou 2 anos para poder recibir que se lles fora concedido un SAF básico. Non sabemos se é porque faltaba algunha documentación. Nos, lendo a resolución, non observamos este dato e gustaríanos saber a que se debe. E logo, agora sí, xa por rematar, queixanse os veciños de que na zona de Marqués de Figueroa hai unha aceira que resbala, que a aceira hai problemas. Entonces, si teñen pensado algunha medida para arranxala, si xa esta mañá entendemos que pasouse por aí a reparar en diferentes ocasións, pero, bueno. Unha aclaración ao voceiro do Partido Popular que falaba de Marqués de Figueroa, dun socavón de cociña que decía naturais. Marqués de Figueroa contestou o concelleiro nas preguntas de antes, non contestou tamén de Marqués de Figueroa, que xa está reparado. E o raro é non asvarar con este tempo. Pero, bueno, Partido Socialista. Está? O suelo ten verdín, me refiero, que o tempo influe, pero que si se pode mirar un pouco porque a xente está aquí xa. Partido Socialista. Sí, imos alá. Vamos a ver. Mire, señor Adán, con todo o respeto del mundo, non sei se se lembra cantas veces lle pedeu este grupo municipal que trouxera a pleno a revisión da ordenanza de tráfico. A ver se nos pode dar unha data, porque me vou a xubilar e non vai chegar aquí esa ordenanza, me parece. Voulle lembrar, esa ordenanza foi aprobada por primeira vez neste Concello no 2010, o sea que xa lle tocaba. Vostede sabe, porque estivos nas reunións de traballo, que traballamos bastante os grupos políticos, con vostede ao frente, para facer a revisión. Chegamos a un consenso, como dixen en outras ocasións, usted ben o sabe. E, aparte, con moita voluntade de todos os grupos políticos, incluído vostede, en chegar ao consenso. Por que non atrae dunha vez? Desde outubro, por que non atrae? Novembro, decembro, xaneiro, febreiro, 4 meses para traer unha ordenanza que xa está pulida. E digo isto porque entendo que esta ordenanza vai traer outras consecuencias a Fene. Ter unha normativa actualizada é básica. Por que é básica? Pois porque este grupo municipal
non por eso, por máis cosas, non? Pero este grupo municipal, o 2 de maio de 2024, trouxe unha moción para reorganizar os aparcadoiros, as zonas azuis, etc., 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 etc. A trouxe ao pleno e foi aprobada por unanimidade. E desde maio do 24 estamos esperando por que lle den vostedes como goberno unha saída a esa moción. E que mellor saída que traer a ordenanza municipal de tráfico aquí, que xa temos consensuada. E estou poñendo deberes, a ver se me din cando. Espero que non sexa cando me xubile. Ben, voulle facer outro rogo, con todo o cariño do mundo, de verdade. Vostede nunca entenda que o fago de mala fe. Mire, vostede dase de conta que na comisión da semana pasada este concelleiro e o señor Andrés do PP lle falaron do semáforo do cruce da Estrada da Palma en Maniños. Vostede dixeron que había, bueno, un compañero de vostede explicou a dificultade que había por un sensor, etc., etc. Non digo que non, pero xusto ao día seguinte houve un accidente en esa estrada. Accidente que, se o semáforo estivera funcionando, posiblemente, non digo que fora, pero posiblemente houvese evitado. Entonces, encarecidamente, fagan o que sexa, saquen cartos de donde sexan, poñan unos semáforos ali a traballar, ou poñan un garda ali as 24 horas do día. Bromas aparte, a ver se non temos máis accidentes de aquí a que vostedes sexan capaces de poñer ese semáforo. Xa sei que, se fora por vostedes, xa estaba posto. Xa sei que vostede non é quen amaña os semáforos, xa o sei. Pero tampouco habrá que limitarse a unha empresa para que nos faga ese apaño. En toda España habrá empresas que podan facelo, e se custa algo máis, pois se paga. Que para eso temos 16 millóns de euros de orzamento do 2025. Ben, outro rogo. Mire, lle vimos reiterando, porque xa a anterior concelleira de Servizos, a señora alcaldesa, empezou a facer o formigonado das entradas dos garaxes. Pero é que non vemos nunca na Avenida Naturais de Fene, nunca vemos que se vayan a formigar. Mire, non, lle vou dicir unha cosa. Quero que pasee vostede comigo pola Avenida Naturais de Fene. Non, mire, para facer un formigonado, eu non sei como fai, debe de se paralizar todo as obras en Galicia cando chove, porque eu vexo traballadores, mire, vexo traballadores traballar e formigonar en días de choiva tamén. Sí, porque é un couso pequeno que se tapa con uns plásticos, etc., etc. O teño visto, non sei. Bueno, non vou dicir, porque tampouco é a miña parcela, ou como ten que facer o que o formigonea, non? Pero o que teño claro é que temos esas beiras rúas moi mal, pero moi mal. Mire, eu vou dicir un detalle. Un veciño, parente meu, unha deficiencia visual do 97%, indo de meu brazo, casi se cae. Non yo iba a decir, pero yo digo de verdade. Casi se cae outro día. O que pasa é que iba do meu brazo. Non se caía él, caíamos nos dous, porque pesa máis que eu e me levaba con él. Por eso yo traigo aquí, senón non yo volví a decir. Por favor, canto antes. Pero si es que eso non custa nada. Ou teremos que facer unha colecta municipal. Xa esgotou o seu orzamento do seu departamento? Penso que non, verdad? Bueno, outro rogo. Mire, xa o trouxe moitas veces e deixei de traelo porque xa un se facía pesado, pero, bueno, inda que parezca que me volvo pesado, quero volver a traelo. Sinalización vertical luminosa na avenida Marqués de Figueroa. Hai algunhas señais que están fallando, hai outras que traballan a medio gas, teñen unhas LED fundidas e outras LED sin fundir. Eu digo que se temos unha sinalización que costou miles e miles de euros, cando menos, que traballe. Digo eu.
Non pense que teño fixación con vostede hoxe. Ben, outro rogo. Mire, o camiño do Piñal en Maniños está verdadeiramente moi mal, pero que moi mal, moi mal. Xa sei que é un tema de augas que veñen por ali, que arrastran todo, etc. Pero lle pido que se pase vostede por ali. Xa se pasou seguramente, non? Bueno, non teño que ensinarle as últimas fotos que saquei esta semana. Imagino que non. Ben, non vai a ser, os veciños xa non saben que facer. Nosotros non debemos de existir para este concello. Algo haberá que facer ali. Porque xa casi vamos a aplicar o xogo do parchís, non? De socavón en socavón e tiro porque me toca, e conduzco porque me toca. O sea, é que son socavones moi grandes, que non estamos falando de buratos, estamos falando de socavóns moi grandes. Entonces, alguna actuación haberá que facer ali. Outra pregunta, pero xa esta non é para vostede, vou deixar descansar un ratiño. Mire, últimamente non recibimos correos electrónicos convocándonos ás manifestacións ou concentracións que se fan diante do Concello con motivo dunha violencia machista, dun asesinato machista. Non sei por que motivo, pero eu xa levo meses sin recibir ninguna. Non sei se é que xa se deixaron de enviar, entón nos gustaría que nos explicara ou se é un problema puntual coa nosa conta de correo electrónico, pero coa conta dos tres, non sei se alguén máis ten ese problema, pero a mí non me chega. Outra pregunta, mire, vostedes saben do gran atasco de alcantarillado que hubo na Avenida Naturais de Fene a semana pasada, que motivou que houbera unha obra por parte de Viacua que rematou hai uns días. Prácticamente estiveron 6 días traballando día e casi noite, porque ben entrada a noite seguían traballando. Incluso o sábado, o domingo, tuvieron que traballar. Vou a facer unha pregunta, se poden contestarme para o vindeiro pleno, agradecería. E se non, en comisión, como vostedes queiran. Hubo un edificio que se lles inundou o garaxe de Fecais. Vaise facer cargo este Concello de resarcir a esa comunidade de veciños polos custos e gastos e incomodidades que han tenido? Porque, en realidade, é por un mal mantemento do alcantarillado do Concello. Ese taponamento que se fixo, se se fixera o mantenimento, se a empresa Viacua fixera os mantenimentos que facía antigamente, que cada 4 ou 5 meses iba a Chupona e metía agua, eu digo porque na comunidade onde vivía debimos de sufrir como 14 ou 15 inundacións fai moitos anos, estou falando de fai 30 anos, unha cosa así. Ata que fixemos unha actuación en connivencia co Concello e dimos solución ao tema. Pero, bueno, hai unha comunidade que está sufrindo, que a día de hoxe ainda non poden utilizar os garaxes pola cantidad de depósitos orgánicos e inorgánicos que teñen ali, e que, bueno, agora van a ter uns gastos para limpar o garaxe, van a ter uns gastos bastante grandes, non? Entonces, se poden contestar se se vai facer cargo, se se vai reclamar a Viacua que resarza esta comunidade de veciños, etcétera. Mire, outro rogo é que nos pide un par de veciños que se acondicione o camiño da Rúa da Casabella. Non sei se xa está, porque xa non lo fixeron fai días, non sei se o teñe vostede xa en axenda ou non. Pero que non vaya moi por diante do camiño do Piñal, Ben, outro rogo que creo que xa falou vostede do socavón da Rúa da Paz, non? Dese socavón que xa lle comentáramos, xa está amañado. O digo porque, ainda que este amañado, vai seguir... Xa o dixen antes, está amañado provisionalmente cunha placa de ferro ata que se poida facer unha actuación un pouco máis contundente. Agradezo que recollera o rogo. Básicamente porque ahora se puxeron a placa, xa non pasará, pero hasta hai uns días que non estaba esa placa que vostede din, temos constancia por
un par de veciños, tres veciños, que os coches tocaban. Cando chegaban ali, os fondos dos coches tocaban. Entón, a ver se nos van facer unha reclamación patrimonial por unha rotura de cárter, etcétera, etcétera. Hai que pensar en todo. Bueno, tamén lle fago o rogo dos veciños da Rúa da Paz que dicen que se acumula moita suciedade xunto aos contedores, que a ver se pode limpar máis a miúdo en esa zona. Vou a facer outro rogo referente tamén a Avenida Naturais. Lle vou dar o dato porque é unha baldosa nada máis que falta da beira rúa, pero é unha baldosa que está en un paso moi estreito, que é o que hai entre a antigua clínica do dentista Malvar, se decata vostede, unha casa que hai despois desta academia de baile, e tal. Bueno, pois entre esa casa e a panadería, antes de chegar á panadería, hai unha zona moi estreita, que ten a parte dereita non ten unha baranda para poder protexerte. Entón, alguén vai pisar ese burato desa losa que falta e podesenos caer abaixo e hai casi 2 metros de altura. Entón, eso xa non lle digo canto antes, digo xa. Lle vou facer un apunte. Mire, nese mesmo sitio onde está esa baldosa que descubrín estes días, si, eu tamén teño foto, resulta que está o contenedor de plástico, o contenedor amarelo de plástico, pero está colocado de tal maneira, aí, onde está esa baldosa, os contenedores que temos o de plástico, o de aceite, o de lixo orgánico, etcétera, non? Ben, lle vou contar, é que parece de broma, Non son capaz de meter as bolsas de plástico no contenedor de plástico, non lles chego. Casi me teño que poñer de puntillas. Por que será? Pois porque a algún iluminado se lle ocurreu poñerlo en vertical, en lugar de poñerlo en horizontal. Se o poñera en horizontal coa beira rúa, paralelo á beira rúa, levantas a tapa e metes a bolsa. Se o pos en vertical, te queda lá. Eu mido algo. Non quero imaginar as persoas que miden un 70, un 60, farán canasta coa bolsa, mellor, non? Bueno, eu penso que eso non lle vai levar moito tempo poñelo a ver, non? E non creo que lle teña que facer ninguna demostración, non? Se fía vostede de min. Vale. Mire, en a Avenida Marqués de Figueroa hai veciños que a altura entre a moblería e o estanco, ali había antigamente unha carnicería. Se decata vostede que había unha casa que tiña unha carnicería abaixo. Bueno, hai unha casa que está en rehabilitación, baixando a casa que hai antes era unha carnicería. Ben, pois que hai un canalón, leva xa unos 10 ou 12 días e ninguén quita ese canalón, non digo que o teña que quitar o Concello, pero pode facer un requerimento se ten dono. O digo porque o vento pois o pode mover e provocar un accidente con calqueira peón ou calqueira vehículo. Non sei se me poderá responder agora, pero, bueno, se non, pois queda para o pleno seguinte. Mire, tras do edificio da Plaza Verde, o edificio principal da Plaza Verde, na Marqués, detrás deste edificio se fixo unha zona, se meteu un formigón ali, se pode explicar. Outra, ara, en lugar de rogo, ara fago unha pregunta tamén referente ao Pexón. Señor Polo, desde a derradeira conta que deu vostede, nos gustaría escoitalo se houve algún avance, en que punto estamos, se hai plego de licitación, se xa se prevé sacarlo, en que data, etcétera, etcétera, cando vostede poida, non? Mire, sacaron vostedes por a Xunta de Goberno local, na reunión que mantiveron o pasado día 20 de xaneiro, no quinto punto da orden do día, sacaron un expediente, aprobaron un expediente de contratación, contrato de servizos.
traballos de rozas de vías e camiños municipais na parroquia do Concello, por un valor de 115.500 euros. O que pasa é que non especifica se é con IVA ou sin IVA. Entendo que será con IVA. O digo porque non é normal. O normal é que fagan vostedes sempre o prezo máis o IVA ao lado. Entón, bueno, si poden contestar máis adiante de si é precio final ou a parte hai que engadirlle o IVA. Pero hai unha cosa curiosa. Cando se fai a relación das parroquias de Fene, a mellor é a propósito, non? Descoñezo por qué. Non aparece San Valentín. Aparecen todas as parroquias onde se van facer rozas de vías e camiños, pero non aparece a parroquia de San Valentín. Sería un lapsus ou non lles fai falta, a mellor. Non lles fai falta? Bueno, vale, entonces xa me dou por contestado. Mire, facémoslle un robo tamén, e é en referencia á pasarela de madeira de San Valentín, non? Que xa fixemos en alguna ocasión este rogo de que, por favor, de que actuaran aí, que reparasen. Bueno, a verdade é que está en estado moi lamentable. Entonces, no Paseo de San Valentín, a pasarela do Paseo de San Valentín. Perdón? Está pechado. Oigan. Un rogo máis referente ao Perla Murafés, que acaba de felicitar o señor portavoz do PP. Nos tamén felicitamos polo terceiro ano consecutivo un premio, ademais un premio conxurado, dos que son de pedigrí, non, por así decirlo, non? Ben, pois, ademais, estamos verdadeiramente moi contentos porque, ademais, escoitamos ao concelleiro de Cultura facer unhas declaracións na Feria de Fitur, en canto que había 3 eventos moi importantes neste concello, o Felipoc, o Federrol e o Perla Murafé, e é verdade, que son moi contentos. Por iso facemos un rogo aquí agora. Equiparen vostede a nominativa do Perla Murafé aos outros 2 festivais de categoría deste concello, que sexan tratados en igualdade de condicións. En canto a nominativa, sí, señora alcaldesa, sí. Xa lle pedíramos unha vez que lle aumentara a nominativa, lle pedimos outra vez, e agora con este premio non hai excusa para darlles unha nominativa nas mesmas condicións que se lle dá ao Fenerroc e ao Felipoc. E se hai, explíquenlle vostedes a todos os veciños de Fene como con un terceiro premio consecutivo vamos a telos coa cantidade de subvención que temos. Ben. Sí, lles lembro a vostedes que, ademais, es que houve unha moción do Grupo Municipal Socialista o 2 de maio de 2024 que foi aprobada con 16 votos a favor e unha abstención. Estaban ustedes no goberno a favor de poñer en valor o Perla Murafés, co seus postos. Lles podo ler os acordos. A pregunta, non hai pregunta, é o rogo. Denlle a mesma nominativa que lle dan. Vale, está claro, non? A petición, vale. O digo porque, como truxemos a moción e vostedes votaron a favor, pois a ver se algún día... Hoxe me estou estendendo. Estou cobrándome a extensión da voceira do PP do outra vez, que me tivo unha hora esperando o turno. Vale. Sin acritud, sin acritud. Ben, menos mal que vos saco unhas sonrisas das señorías. Mire, entrou o día 22 de xaneiro unha solicitud general en la que solicitaba el cese unha funcionaria deste concello, solicitamos o cese. Entonces, non sabemos como queda, se nos poden explicar como queda entonces o departamento
unha arquitecta técnica. Entonces, isto vai facer que levemos outra vez un atraso na resolución de expedientes e tal, volver a empezar, isto parece a película, non? Volver a empezar, tal. Bueno, pois, señor Polo, póñase xa as pilas, Ben, nos parece, es que non é de recibo, non? Bueno, miren vostedes, non sabemos, pero bueno, tampouco queremos facer alusións a ninguén dos que están aquí presentes, non? Pero entrou o día 22 de xaneiro unha solicitud a nombre do CEI Plurilingüe o Ramo, na que solicitan se están dispensadores de papel higiénico o máis axiña posible. A ver, non sei se es que se romperon ou non, espero que contesten a esta solicitud o antes posible e lle digan a este grupo municipal en que situación están. Se non teñen ningún, se romperon todos xa o mesmo día, ou se nunca os tiveron, os piden agora, etc. etc. Mire, o día 30 de xaneiro entrou un escrito sobre unha infracción á normativa sobre residuos e verquidos de la Dirección Xeral da Guardia Civil, Comandancia da Coruña. Se poden explicar este escrito. E tamén entrou por rexistro recentemente, o día 2 de febreiro, unha solicitud en canto a un expediente de abandono e retirada dun vehículo. Entón, cando poidan tamén sobre este aspecto. E despois de malos olores entrou un escrito día 4 solicitando a subsanación dun problema polo que entende unha veciña deste concello que hai un problema de contaminación e malos olores na avenida de Tarrío por culpa dunha arqueta. Non sei se xa son conscientes, bueno, o que vostedes estimen, se nos poden contestar. O día 20 de xaneiro, quizás, señora Cristina, mellor xa contestou, cando contestou vostede antes a un verquido sobre isto que lle vou comentar, que entrou unha comunicación o día 20 de xaneiro da notificación da resolución dun expediente sancionador de verquido non autorizado de aguas residuais ao dominio público de Río Cádavo. Non sei se se refería a eso, ou isto é unha máis, non sei. E nada máis, por hoxe xa está ben. Moitas grazas e dende o Goberno, por suposto, sumámonos aos parabéns e as felicitacións ao Perla Mural Fest. Dimosllas persoalmente, énchenos de orgullo e satisfacción que outro ano máis teñan o primeiro mural e esta vez, como decía o voceiro do Partido Socialista, polo xurado de expertos. Como vostede di, nos os levamos a Fitur xunto con outros eventos do Concello e foi recibido de moi boas maneiras, así que unímonos. Eu penso que, igual que o Partido Popular, Esquerda Unida, eu creo que é os parabéns de toda a corporación. Damos por rematado o pleno. Graciñas.